O de poda hai que deixar ben bonitiñas as nosas viñas e nós o que quixemos foi ir visitar o noso amigo Héctor alá por Chantada para que nos dera todas as claves, todos os trucos para podar as nosas viñas como mandan os libros. Aquí estamos en Taboada nunha das parcelas da adega Castrofiz xa coas tesoiras de podar na mao e hoxe imos aprender eso, como se podan as vides que están xa preparadas para dar durante todo este ano pois todo o seu mellor froito. Héctor, moi boas. Hola. Pillote aquí coas maus na masa, non? Sí, sí, a poda é, non sei, creo que te identifica como viticultor e estás podando sempre non para esta vendima. A poda que estás facendo actualmente é para o vindeiro ano. Na base, como se procede a poda? O que se suele facer é quitar a madeira vella e deixarlle os 6 ollos para que produza. Xa 1, 2, 3, 4, 5 e o 6 aquí, e o cego. E pois aquí deixamos un cotón para volver a podar no seguinte. Ollos son, bueno, pois onde nacería, non? Ahora a partir de aí a ramificación. A ramificación e o viño, claro. Eso é o que máis ou menos é a carga que deixas. A poda, sobre todo, mírase, bueno, históricamente sempre se mira a lúa, non? Entón, pero busco sempre a poda perfecta para a lúa perfecta. Por exemplo, unha nova podo as cepas novas para que collan vigorosidade. Entón, na menguante podes outras variedades, as cepas vellas, para que den un viño de calidade, un pouca produción. Entón, sempre hai que axustarse un pouquiño. Que trema o mundo que vamos podar, Por onde empezamos? Vamos podar esta de Dona Branca. Piña. Ti, como facía de pequeno, ti levas a teixeira para cortar as vides, pero picalas, como se facía. Vale, perfecto. Tú mándame. Te apreta e, se doblas un pouquiño, axúdate un pouco, xa verás como xa vai. Apreta forte. Carallo. Epa aí foi. Sí. Foi o que deu o produto este ano é para baixo, non? Moi ben. Ahora, deixáramos o cotón do ano anterior. Correcto. E esta é a vara do viño. Esta tens que eliminala. Un cotón aquí, non? Sí, sempre un cotón, o cego e un ollo. Entón, así, por aquí. Por aí. Temos o cotón. Temos o cotón e agora temos que deixar a vara e atar a vara e contar os 6 ollos. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. E por diante, corto así. Aí, Viña. Aí foi, eso é. E agora que faríamos por aquí? Opa, que ainda vou romper. No, está ben. A goma onde botache. Aquí? Ah, vale. E non che rompa, mira, agárrala aquí. Amarrala así. Si, agárrala aquí e xírala para ali. É que dame medo, Así. Non ten problema. Así. E ahora... Non, porque estamos na luna vella, xa estamos moi vella. Se for na luna nova, sí que podes estalar. E como amarras así? No, pagas... Sí, podes facer así. E que lle das outra volta? Sí. Bueno. Bo traballo. Bo traballo. De aquí a un futuro cantaremos este viño, Son feliz. Eu estou podando e son feliz. Facendo viño son feliz. Entón, a vida é intentar ser feliz. Eu son así.